Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda desta fría madrugada de primavera, comenzo a interpretación dos traballos que as xentes do redor regalamos número tras número na nosa revista a quen nos queira ler. Desta maneira, tanto os grandes mestres da literatura, das artes plásticas, da música, como os aprendices como eu mesmo, tentamos de poñer este graniño de area turrando pola cultura. No número 21 que hoxe abro para vós, a quenda por decisión do editor correspóndeme a min, pero neste caso decidirei utilizar o meu tempo en darvos a todos as grazas polo impresionante homenaxe que tanto a miña querida Carmen como a min mesmo nos fixestes este pasado domingo nise paraíso que é Arnolla. Aínda agora sinto ese temblor en todo o corpo que aparece cando o agarimo dos amigos se produce como vos todos o fixestes este día que nunca esquecerei. Agarimo que recibín directamente no salón do balneario da Arnolla, pero que tamén o sentín nos moitos mensaxes dos que non podestes estar presentes físicamente, pero que sentín a vosa aperta cálida no meu peito como así estuverades, e que aínda sigo recibindo esa solidaridade que me demostra, como xa sabía, que xa vos tedes convertido nunha parte importante da miña familia. O texto que hoxe me correspondería lervos fala dela, da miña Carmen, fala dos seus bicos, fala do amor que durante máis de medio século compartimos os dous. Pero como o pasado domingo vos expliquei quen foi e quen é Carmen, coido que é mellor que o leades cada un de vos coa nosa revista nas mans. Eu hoxe só quero decir unha e mil veces grazas. Grazas, compañeiros, grazas, amigos, grazas a xente do redor.